ás 4:57. Temos que ir marchando con música. Neste caso, cos Amigos dos Músicos, unha das bandas galegas máis representativas do panorama musical actual, mesturan estilos, aunan tradición e modernidade e as súas letras, moitas con referencias culturais, sempre se comunican a través da nosa lingua. E hoxe, Día da Lingua Materna, marchamos co seu segundo fogar, o seu segundo disco. Nos vémonos o luns nun novo Zig-Zag diario e se queredes máis, na fin de semana tamén temos Tic-Tac con María Solar. Señores, hoxe tamén foi un placer e iso, falades galego. Amigos dos Músicos son un grupo de amigos que se xuntaron para facer músicas que nos gustaban a todos, non? Facemos unha mezcla de moitos estilos, moitas influencias que van dende a música de pasada como a música actual, pasando por diferentes países e culturas. Este disco chamase Segundo Fogar, o que os espazos que para nós poden ser de alguma maneira un segundo fogar, tanto espazos como incluso xente, non? Que para nós son segundo fogar sen ser o noso primeiro natural. Neste segundo disco, todas as cancións siguen sendo en galego, cantamos todos, casi prácticamente toda a banda, facemos todos cancións, realmente si hai unha evolución musical. A música que facemos e as letras que empregamos son influencia absoluta de vivir onde vivimos, de toda o que escoitamos ao longo da nosa vida, toda a poesía e máis as nosas propias experiencias. Edoado é unha canción que escribiu Daniel Alonso, un dos nosos cantantes e guitarrista, e fala deso, das cousas que a priori son moi doadas ou semellan doadas, pero non o son tanto. Tocaremos agora Edoado, que aquí neste sitio tan bonito, Mor Marxinal, aquí en Ourense. E brincar entre as redes, toar, agochar a cabeza e logo berrar Edoado, Edoado. Mirarse no espello de os demais, Edoado. Disparar a memoria, non protestar, Edoado. E xirar entre as redes, toar, agochar a cabeza e logo berrar Edoado, Edoado. Xirar entre as redes, toar, agochar a cabeza e logo berrar